Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Alba Nogueira, de Luís Pérez, de Javier Sánchez Agustino. Imos xa a Cataluña, a presidenta do Parlamento catalán xa lle enviou ao presidente do Congreso a proposta aprobada hoxe pola Cámara na que se pide o traspaso da competencia para convocar referendos pola vía do artigo 150.2 da Constitución. A proposta foi aprobada polo 64% dos parlamentarios, incluídos 3 deputados do PSC, que romperon así a disciplina de voto. Bueno, esa consulta soberanista ten data, o 9 de novembro, pero, na vosa opinión, vais a celebrar? A ver, Javier. Que vais a celebrar a consulta soberanista? Pregunto xo a ti. Bueno, o Digo, reloxo, porque se van dando os pasos, pero... O tic-tac dos reloxos empezou, non? Xa veremos se cando chegue a data se celebra ou non se celebra. A min pareceme que non, porque, entre outras cosas, se se celebrara, terían que deter a Artur Mas, moi probablemente, ese mesmo día. Pero, bueno, a resposta da proposta que se fixo no Parlamento non, evidentemente non vai a delegar a competencia para a celebración de referéndums. Bueno, o PSC ten un problema agora nestes momentos, evidentemente, non? E ten un problema porque, bueno, Artur Mas conseguiu, pois, dividilos, xustamente porque o PSC xogou moito tempo a ser, de alguma maneira, un brazo independente do Partido Socialista, non? E, ao final, pois, hai unha disciplina de voto neste país e que ao mellor, se o voto fora secreto, pois ao mellor aparecerían máis disidentes, non? Pero, bueno, todos aqueles que dimiten porque non queren ser disidentes, pois terían non só que dimitir, senón marcharse do partido, terían que ir a outro tipo de formacións ou alistarse en Convergencia e Unión, de Cataluña, Esquerra Republicana de Cataluña. Entón, nese sentido, pois, bueno, a situación do PSC agora mesmo é grave, porque eu creo que electoralmente van a pagar, non? Xa tiveron os malos resultados, e unha cousa das que non perdona a opinión pública, que non perdonan os electores, é a desunión e a división, e neste caso o Partido Socialista de Cataluña está claramente dividido neste asunto. É un asunto que non foron capaces de tomar as riendas dende Ferraz, e están saindo as voces disidentes con toda, bueno, liberdade, entre comillas. Xa veremos a ver en que acaba todo isto. Pero, en todo caso, a consulta soberanista, é certo que o tic-tac está xa funcionando, que Artur Mas desplegou toda unha panoplia de accións e de cartas entre a Europa e a organismos, institucións, para buscar un pouco concitar vontades en torno á súa proposta, pero creo que dende o goberno o máximo que se vai a conseguir é dialogar, pero ese diálogo, insisto, vai a acabar en ningures, porque non hai ninguna vontade por parte do goberno de cambiar a súa opinión en canto á celebración ou non da consulta. É un non claramente. A ver, Alba, en que vai acabar todo isto? Pois non sei, en principio, a min o que me sorprende é o pánico á democracia que se sinte por parte dos partidos estatais. Hai países como Suiza onde se pregunta hasta si un determinado cantón quere seguir construindo mezquitas ou non, é dicir que digamos, usar a democracia directa pola vía dos referéndums no plano local, no plano regional, no plano estatal, faise en moitos países e non lle hai que ter medo ao que digan a cidadanía. Se a cidadanía opina unha determinadas cousas, despois veremos, digamos, que medidas hai que adoptar, pero preguntar e saber o que quere a xente, algo a mí me parece que cae tan de caixón dentro dun funcionamento democrático dunha sociedade que non vexo que medo lle teñen o Partido Popular e o PSOE a iso. O único que está pedindo polas boas o Parlamento catalán, é dicir, está seguindo todos os pasos que incluso, digamos, están previstos tanto estatutariamente como constitucionalmente, é un traspaso dunha competencia. E o está facendo polas boas. Deixennos celebrar un referéndum e digamos, dunha forma totalmente democrática. Claro, quen funciona como Rajoy, e sempre repito aquelo que lle escoitei a José María García un día, que pasa polos sitios sin limpiar, pero pasa polos sitios sin manchar, efectivamente, non mancha nin limpa Rajoy, entonces deixa que se pudran os problemas, entón, bueno, se unha política de estado de altura é deixar que se pudra a cuestión en Cataluña, deixar que se pudra a cuestión en Euskadi, etc., pois, bueno, non sei, supoño que ya dá réditos electorais en Madrid capital, pero eu creo que non é facer política pensando no escenario que temos hoxe enriba da mesa. E o que pediu a sociedade catalana cando saliu na cadea humana, cando saliu o ano anterior na manifestación, e o que pide hoxe en día o 70% do Parlamento catalán,
é poder expresar a súa opinión, nada máis. A ver, Luís, ti que tamén viviches en Cataluña algún tempo. Hai moitos anos. Votei o primeiro estatuto, sí. Pero, porque coincidía temporalmente. Eu creo que a decisión era esperado o resultado de hoxe no Parlamento de Cataluña. Tamén o do PSC, non? Sí, tamén, pero era esperado tamén o do PSC polo que sabemos dos últimos días, pero eu esperaba que houvese máis división dentro do PSC. Realmente, polo menos, o que é en votación... Hai algunha xente que votou por disciplina e dice que non está de acordo, cual tamén é un pouco incoherente, pero bueno, porque se non estás de acordo teste que opoñer, ou opoñer e irte se non estás de acordo, creo. Pero bueno, como fixo o alcalde de Lleida, que a mí me parece moi coherente a súa posición. Pero sigue sendo alcalde. Bueno, porque elixiron os cidadáns. Porque ten medo a perder as eleccións do 2015. Bueno, eu creo que aí as vai a perder igual. Bueno, pero por se acaso... As vai a perder igual se deixa o PSC, o sea, se deixa o PSC. Se vai co PSC non o sei. Por eso non quere deixar o PSC. Pero bueno, aquí o gran hoxe, un pouco o que se dilucidaba era eso, como quedaba o PSC, penso, porque o resto sabíamoslo. E tamén foi sorprendente que as CUP se abstiveran, xa o anunciaran, non foi sorprendente, xa o anunciaran. E a mí tamén me parece coherente, porque o argumento que dan eles de que, a ver, que é reconocer a autoridade do Congreso. Entonces, a decisión de hoxe de solicitalo é que estalles dicindo ao Congreso que é o que ten a facultade de poder autorizalo ou non. Se agora o Congreso dice que non, eu creo que quedan sin garbas para dicir, e agora convocámolo. Home, non sería moi coherente, non? E a pregunta que facías primeiro, eu creo que non se vai a chegar a celebrar, non teño esa sensación, que polo menos tan pronto non sei máis adiante, que as cousas cambian moito co tempo, pero eu creo que no plazo dun ano non é. Además, coincide co Día da Patrona de Madrid, precisamente. Ao Parlamento... O 9 de novembro. Sería casualidade, non? Preocupados os cataláns por eso. No, pero eu non quero a propósito. As Cortes Españolas xa foi... As Cortes Españolas xa foi Ibarreche, xa tivo non por resposta. Por tanto, tampouco hai que... A historia recente xa nos din cal pode ser o resultado desto, non? E aí estou de acordo con Luís, non? Que pode ter sido un error táctico facer esta solicitude ao Parlamento, porque, a fin de contas, estás pedindo permiso para facer unha cousa que ti sempre te presentaches como dicindo que podías facer a consulta. Eu creo que están poñendo a cidadanía ante a evidencia do muro que teñen enfrente. Entón, se o Congreso contesta con unha cerrazón a falar e a funcionar con procedementos democráticos, eles se presentan a cidadanía catalana dicindo aquí non hai nada que facer. Dicir, non hai outro camiño, o camiño está pechado. E que iso é que está pasando. Falaba Alba que en Suiza se facía todo plebiscitos prácticamente todas as semanas. Non, todas as semanas non, pero que se plantean en moitos niveles. A esquerda suele ser máis plebiscitaria, gustalle moitos referéndums, pero eu creo que non se pode estar consultando a cidadanía permanentemente. As consultas á cidadanía se fan cada 4 anos, justamente nas eleccións. Porque temos medo a que se manifesta a cidadanía, sobre todo o sistema democrático ten que ter un orden, non? E o referéndum recurrir ao plebiscito permanentemente, pois interrompe, distorsiona, interfire... Ninguén fala permanentemente, en todo caso, nunha cuestión da natureza de se un país quere seguir con outro ou non. Bueno, pero eso xa se discutiu con a Constitución xa non vamos mover unha coma, salvo que nos obliga Merkel. Entón a Constitución movémola. Aí cuerpo a tierra. Se Merkel move un pouco a cadeira, cambiamos a Constitución. En absoluto. Pero se é por outros motivos, non. Porque se non vas a Alemania... Eu creo que é unha cuestión de legalidade, non? O referéndum en Suiza son legais, facelos así marca a normativa legal. Aquí son legais, tamén facer, pero teno que autorizar o Congreso e teñen que ser determinados, e entonces así pódense facer, non? Porque eu que sea máis democrático ou menos eu non o comparto, porque vou poñer un exemplo extremo. A ver, vamos a facer, se alguén propón facer un referéndum, por exemplo, para ilegalizar o bloque, pois eu estou en contra, ainda que de que se poida facer un referéndum desa naturaleza, non? Porque eso sería ir en contra das leis, o Bloque é un partido legal, entonces o Bloque é outro partido, poñer o Bloque porque... No, pero a cuestión, en cambio, o que sí que debe ser preguntable non é se unha forza política é ilegalizable ou non, é se queremos, por exemplo, que os sistemas de partidos políticos sexa dunha maneira ou doutra. Eso é normal que se lle poda preguntar á cidadanía.
Sí, pódese preguntar, pero hai alguén teno que decidir. Claro. E o órgano competente para decidirlo é o Congreso. Creo, non sei entonces no de Cataluña igual, é o Congreso e ademais os referéndums están previstos para o conxunto do Estado, non para unha comunidade autónoma, non? Eu avanzo, porque non me queda outro, ainda que está interesante todo o que imos falando, pero temos que facer tamén nos referencia a como van as cousas no caso noso. O xuiz José Castro non respondía hoxe ás acusacións do fiscal Lorrac, que onte dicía que baseou a imputación de Infanta nunha teoría conspiratoria. Si citou a declarar os 3 inspectores de Facenda e as 8 persoas cuxa declaración solicitaba o fiscal. Hai hoxe moitas reaccións a favor e en contra dese escrito, sobre todo en contra, pero tamén algunha a favor. Entón, preguntarvos por unha banda se vos parece normal ou se comprendedes esa discrepancia entre fiscal e xuiz, e pola outra cuestión que se fala moito estes días, se lle debe evitar á Infanta ese mal trago dese paseíño ante as cámaras de televisión que se fixo Urdangarín. A ver, o que queira. Luís, por exemplo. Bueno, empezando polo paseillo. Eu creo que se lle debe evitar o mal trago, porque é unha pena á Infanta e a calquera que poida sufrir ese mal trago. Non pode haber discriminación entre unhas persoas e outras. Si é que se fai para garantir a igualdad, precisamente, claro, evitarlle, queres dicir, evitar a esa, igual que se fixo con outra xente que se... Bueno, Urdangarín creo que se ofreceu el aí, sí, creo que foi o que accedeu aí. Pero eu creo que si eso lle causa algunha condena social, como este caso, algún malestar, porque xa non falemos de cuestións de seguridade, non? A parte disso, senón porque te insultan, porque van a estar as túas imaxes aí que se aproveitan para outras cuestións, que non son exactamente a finalidade informativa de que entra ali. Entón, eu creo que habría que evitarlo a ela, pero, repito, igual que a todos os que pasaron por ese trance. E aí se ve Pantoja, por poñer outro exemplo. Por exemplo, igual. Saía un na tertulia tamén ese exemplo. Non hai que condenala a pena de telediario que falamos sempre, antes de que haxa unha condena do xuíz. E sobre as discrepancias? As As discrepancias, discrepancias. A verdade é que hai, ao mellor vou en contra da maioría, pero eu creo que o fiscal o ten bastante ben armado, a súa... E o xuiz tamén, é que non... Eu creo que hai os dous, non quero ser... Como que cada un fai o seu traballo, non sei se queres decir iso, non? Eu creo que o que vai pasar ao final, pois eu creo que a Infanta vai a ir a... Bueno, ten que ir a declarar, porque xa está non voluntariamente, como se apuntaba por parte da súa defensa, porque se apuntaba a declarar. Efectivamente. Está a declarar. Pero eu creo que o fiscal tamén ten algo de razón cando o xuíz un pouco desacredita, que é certo, eu creo que desacreditaban os funcionarios de Facenda, que, home, salvo que actuaran de forma prevaricando, porque sería facer para tratar de favorecer a alguén e decir o que non era certo, eu creo que aí tamén o xuízo, ao mellor tamén o fiscal agora con algúns adxetivos se pasou un pouquiño, pero como están nesta pelea, eu creo que tamén é unha cuestión que está tan na opinión pública, pois hai un gran esforzo por parte das dúas partes de ir ao máximo, non, nas súas actuacións. Deixémolo aí, a ver a xurista e o letrado, a ver que opinan sobre esas discrepancias, se son normais ou non, se ocorren... Son normais, bueno, neste tono de voz que teñen o fiscal e o xuiz, pois o tono das súas verbas, pois efectivamente non é normal, non? Non é normal, pero sí que sería bo que moitas veces discreparan máis veces os xuíces de instrucción e os propios fiscais, non? Porque moitas veces se damos por feito que van da man prácticamente na instrucción e que prácticamente hai certa cohesión en canto a liñas de investigación e tanto na instrucción dos propios sumarios. En todo caso, bueno, a verdade é que eu no fiscal xa non vou a entrar porque non coñece polo miúdo o procedimento se está ben armado ou non, ou se o auto do xuiz para imputar a Infanta está ben ou non armado, porque habería que coñecer moitos datos do procedimento que resulta agora pois imposible abordalos, non? Pero realmente o que non estou de acordo é que o fiscal se lance agora, se saque do bolsillo este escrito, porque se verdadeiramente nese escrito que se trasluce e que non está de acordo co auto de imputación, o que teña que facer é recorrilo e non o fixo. Por tanto, iso o que está evidenciando é que efectivamente non o recurre. Por qué? Porque alguén lle dixo que non o recurrira, porque se el na súa conciencia considera que xurídicamente, dende un punto de vista material, hai motivos para recurrir á autoimputación novamente, tiña que facelo, independentemente de que haxa
unha xerarquía no Ministerio Fiscal que pode dar unhas instruccións, unhas pautas para os recursos e para a actuación do Ministerio Público, pero nese caso ten perfecta independencia para facer o recurso. Que pasa? Que o fiscal adoptou xa unha postura de defensa dos intereses da infanta que xa é tan evidente que nestes momentos non pode ir máis que da man dos propios abogados defensores da infanta. Nese sentido, pois, bueno, efectivamente non concordo co fiscal en canto a que na inoportunidade deste escrito do Ministerio Fiscal. En todo caso, a citación destas testemunhas da Axencia Tributaria a mí pareceme redundante, porque xa hai documentos da propia Axencia Tributaria que teñen valor oficial perfecto, no que está perfectamente explicitado o que van a decir. É dicir, que estes señores o único que van a facer é ratificar uns escritos, o que vai a facer é dilatar máis o procedimento e dar máis páxinas informativas, mesmo enredar máis a cuestión, incluso pode perxudicar a infanta, porque algún deles podese contradecir nalgúa das súas valoracións co que está escrito nuns papéis que fixeron tranquilamente no seu despacho, que non é o mesmo que declarar diante do xuiz, facéndolle preguntas tanto ao xuiz como ao fiscal, como as partes acusadoras como as partes defensoras. É dicir, que se pode producir algún tipo de contradición mesmo nese asunto. Por tanto, eu entendo que esas testemunhas dos técnicos de Facenda poden ser incluso perxudiciais para os intereses da infanta. En canto ao paseillo, bueno, estou de acordo con que ninguén ten por que soportar penas de banquillo, penas de paseillo, penas de telediario, todo este tipo de asuntos. A pena de banquillo foi a pena tradicional, non? Unha vez que te sentas nun banquillo, podes salir absolto, que xa estás retratado nun banquillo dos acusados, non? Logo empezaron as penas pois de telediario que se chamaba, non? Cando un se acercaba pois a declarar nun xulgado, e agora xa estamos nas penas de pasillo que son un pouco máis fora, non? E cada vez máis. Por que? Porque o término imputación en España ten un contido peyorativo absolutamente, non? Por eso se está a falar de modificar este término de imputación por outros términos do dereito comparado. Por exemplo, en Portugal se fala de arguído ou de investigado, ¿no? En outros dereitos comparados como Alemania ou creo que mesmo Francia, non? E iso pois levaría pois un pouco a que a xente considerara que, bueno, estás investigado, non pasa nada. Que pasa? Eu sosteño tamén que canta máis imputación haxa, mellor, porque así a xente, cando se encontre pola rúa, vai a dicir, ti estás imputado, non te preocupes, que eu tamén, por tanto, non te preocupes, que isto é absolutamente normal. Como di Orozco, é algo normal, non? Que esta proliferación de imputacións va levar á normalidade e que a xente, que a sociedade non teña un reproche social simplemente porque estés imputado. Paseillo sí, paseillo non. Claro, o que está a pasar é que o paseillo se está conformándose coa peza principal do asunto, e non propiamente a declaración. Se están alugando os balcóns ali en fronte. Se están alquilando os balcóns. Tamén hai que decir que este paseillo é un paseillo un pouco singular, porque simplemente están os medios de comunicación, non vai haber tomates, huevos, nin todo este tipo de asuntos, non vai haber insultos, porque a xente está moi retirada e justamente nesa plazuela dos xulgados non vai haber público. Bueno, eu estou de acordo que ninguén ten por que soportar eso. Que ocurre? Que determinados cargos, determinados postos na escala social, na denominada escala social, levan asociada unha servidume, e é servidume do cargo. Entón, alguén que escala políticamente ou escala social, pois a súa vida é máis atractiva e máis interesante para a opinión pública que a vida de calquera indocumentado da rúa. Por eso, nese sentido, pois, bueno, hai certo dereito á curiosidade humana por ver pasar a esta señora e entrar no xulgado. Hai xente que o que máis lle importa, non lle importa a declaración, nin lle importa se esta persona estafou, non estafou, se declarou ou non declarou. Por iso que eu estou de acordo en que o pasillo non hai que facelo soportar a ninguén, pero neste caso vai a ir no cargo, no soldo do cargo. Bueno, vai no decidir en todo caso o xuiz decano de Palma, a ver que fai. A ver, Alba, ti que pensas? É bastante coincidente co que se dixe hasta ahora. Eu creo que en principio o principio de igualdade debería ser, digamos, a todos os efectos o que resiran nas dúas cuestións das que temos que falar. Entón, é a infanta igual a todos nós neste proceso? Eu creo que non. Eu creo que non, porque non se removen a cargos da Axencia Tributaria, digamos, non se fan os movimentos que detuvo a infanta para garantir informes ad hoc, etc. Entón, non é igual a todos nós desde o punto de momento en que digamos, o aparato administrativo está posto ao servizo de buscar unha absolución da infanta neste asunto ou nin sequera unha non imputación, digamos, no momento inicial. E no do paseillo exactamente o mesmo. Eu creo que todos os cidadáns deben ter un certo dereito a, non é a intimidade, pero sí a que cando van a un órgano xudicial non sair retratados ao día seguinte na prensa. Pero iso é o raterillo
ou a xente que está na Praza de Cervantes ali tirada todo o día, e a Infanta, todos. Entón, a min constame que para evitar ese tipo de situacións hai determinados xulgados, en concreto, por exemplo, ao fío dos sucesos todos que se están xulgando en Lugo, sei que a Xunta de Xuíces houve un momento en que adoptou a determinación de tomar unhas medidas de como entran os imputados, por onde van, porque precisamente a maior parte dos edificios judiciais hoxe teñen as dependencias tamén preparadas para que a xente entre por un sitio distinto, por ascensores separados, de maneira que non teñan que andar cruzándose cos xornalistas que están cubrindo ali as cuestións. Entón, eu creo que a Infanta Cristina debería ter o mesmo tratamento que se lle dá ao resto da xente cando vai a declarar ali. Si entran con discreción, en la que entre con discreción. Si entran pola porta grande, que entre pola porta grande. É dicir, que... Bueno, veremos que pasa. Non temos tempo, é unha mágoa porque non podo falar convosco do que está a pasar en Francia, non? Pero que saibades por se vos preocupaba que o presidente Hollande ten tan pouca popularidade como tiña antes de que se coñecera o seu romance con esta coñecida actriz, un 17%, que a verdade é que bastante pouco. Bueno, eu supoño que é porque están os franceses pois moi afeitos a estas cousas que pasan no Elíseo, non? Que a nos aquí nos chama moito a atención, pero que ali a estas alturas pois son case normais, non? Por pedirvos unha reflexión en 30 segundos, moi breve sobre esa cuestión. A ver, Javier. Pois seguro que mellora de popularidade, porque como a tiña tan baixa, seguro que isto mellora porque alguén incluso lle vai facer gracia, non? Bueno, xa sabes aquilo de que o importante non é que falen ben ou mal, senón que falen de ti, non? Entonces, aínda que sexa mal, incluso. Entonces, neste caso, pois, o caso do LAM, bueno, un caso que, ou se xa se está falando de que si Berlusconi está detrás, non? Justamente para alguna maneira facer equipo, non? De aqueles que teñen este tipo de líos de faldas. Bueno, pero iso abre un debate que o famoso debate de a vida privada das persoas e a interferencias á vida privada en determinados cargos públicos, e teñen que dar exemplo non só na executoria pública, senón tamén na vida privada. É un debate intensísimo, complexísimo, complicadísimo, e que seguramente non acabaría en ninguna parte, non? O certo é que determinadas sociedades aceptan mellor isto que outras. Xa veremos logo, xa digo, se non baixou de popularidade, que tampouco lles pareceu tan mal aos franceses, non? A ver, Alba. Eu creo que está a orde do día que os xefes de Estado teñan líos de faldas. Vellémolo no noso rei e vémolo no presidente da República Francesa. É dicir, que parece que é algo que debe ser lei de vida e que cada vez máis, digamos, o alcance que ten hoxe en día a información a través de múltiples medios, pois se sabe. É dicir, eu creo que son cousas que no pasado permaneceron máis ocultas. O Chirac ou Giscard d'Estaing tiñan tamén unha doble vida, ou o propio Mitterrand, e se soubo despois de morto. Agora é imposible, non? E aquí en España, pois eu creo que pasou en certo modo con algún dos presidentes, pero hoxe en día eu creo que cada vez é máis difícil, entón andar circulando con casco de moto por París cos guardaespaldas, pois non é un gran disfraz. Sobre todo porque hoxe hai unha cámara en cada esquina, cosa que non pasaba fai 5 ou 10 anos. En todo caso, eu xe diría un disfraz de peliqueiro ou algo así, a chamar máis atención todavía. A ver, Luís, que pechas? No, que, bueno, da popularidade a Berlusconi lle funcionaba igual, non? Ou incluso lle subía, non? Eu creo que Francia non. Non son os mismos italianos que os franceses. Eu creo que non, aí creo que non. E bueno, parece que parece que a presidencia ali que o Elíseo, pois, conleva eso. Eu creo que, bueno, en España, non sei, o rei nunca o reconoceu. En Francia sí o recoñece, non? Pero en España non. E a verdade é que o Mariano Rajoy non o vexo así nesas tesituras. E tampouco a Zapatero, E non sigues para atrás. Deixámolo aí, para ser elegantes, que como nos gusta ser sempre. Bueno, no, solo que este asunto está tapando outro, un anuncio que acababa de, bueno, que sería para falar máis tempo. Que é o importante. Que sería o importante, porque estes días se decía, neste caso, no de Francia hai unha cousa que é importante, que foi dos 51 millóns de recorte que anunciou, e outra que é o interesante, o que nos interesa que é... Bueno, pois hoxe falamos do interesante, non tanto do importante, pero non chegou o tempo a máis, así que deixámolo para outro día. Grazas aos tres, a Alba, Javier e a Luís. Facedes, Alba e Javier, xa o dixe na publicidade, un votanden, así que hai que repetir. Depende para que. Pero que me interesa a min. Que están ben buscado, Bueno, buscado, só pro Faladoiro, que quede claro. Bueno, grazas aos tres, grazas a todos por seguir un día máis o Faladoiro.